Comentar as novas tecnoloxías e con elo conseguir ir reducindo cada vez máis a fenda digital e que a maioría da poboación galega teña acceso a todas as posibilidades que ofrecen pois, as novas tecnoloxías con independencia do seu lugar de residencia, da idade, do nivel de estudos e es que todo isto non sexa un obstáculo, cando menos un obstáculo insalvable. Eh, para iso hai que facer esforzos en, en moitas direccións, pero para resumílos... Eh, pois, no eido das infraestructuras, tanto, hai que seguir establecendo infraestructuras digitais para favorecer o acceso á población e tamén, moi importante, o eido formativo. Todo o agrupado na Asenda Digital de Galicia 2020 que foi eh, o que dá sentido este plan de inclusión digital que hoxe aprobamos. Respecto ás infraestructuras, eh, saben vostedes que aprobamos a ano pasado, en outubro, o plan de banda larga de Galicia 2020, que ten unha meta clara e concisa, que é conseguir que a práctica a totalidade, o 100%, sempre moi difícil, pero si sí a práctica a totalidade da poboación teña cobertura de 30 megas como mínimo, e que, dendo logo todos os núcleos de máis de 500 habitantes, acedan a máis de 100 megas. Isto respecto ás infraestructuras, respecto á formación, as aulas de MIR están sendo unha ferramenta fundamental para conseguir a alfabetización digital, a millora de habilidades digitais, dependendo do nivel de cada usuario, o programa de voluntariado digital, tamén para eh, multiplicar os efectos das aulas de MIT, a expedición do certificado galego de, competencia, de competencias digitais, en definitiva, todo isto son actuacións que permiten, eh, no oído da formación, ir implantando na nosa poboación a potenciación do uso das TIC.